A Confraría da Pobra segue ao bordo do precipicio, a situación económica non mellora a pesar de manter a actividade e agora mesmo está a subsistir grazas a doazóns de empresas e particulares. Non está a ser un bo momento para a Confraría de Pescadores da Pobra do Caramiñal. A entidade anunciou hai meses que estaba a pasar por unha complicada situación económica que se complicou máis despois da mortandade do marisco a raíz das chuvias e dos temporais de comezos de ano. O patrón maior do Pósito, Enrique Maceiras, lamenta que polo momento non houbo mellorías na súa situación. Empeora porque os ingresos económicos son prácticamente nulos e agora vansenos a poñer aínda máis cruda a situación porque os convenios de vixiancia e asistencia técnica aínda están agora para presentar, o sea que estes convenios non salirán igual hasta noviembre. É inviable, porque as entidades teñen que anticipar eses cartos, porque sin os convenios estar resoltos, as entidades bancarias non che adiantan os cartos tampouco, que é un modo do que utilizas para funcionar, entonces encontraste sin recursos, porque ti tens que seguir pagando a xente. Para conseguir ingresos, a confraría mantivo a actividade dos profesionais. Son poucos os que están a traballar e as cantidades que se extraen son pequenas. Entre recursos específicos e marisqueo pé, que é o que vai, da flote vai un, da pé entre 28 e 30 e recursos específicos 6 ou 5. Para manter calquera entidade co que ingreses deso non é suficiente. Os traballadores están a vender na lonxa local para xerar algo de beneficios á confraría. A única parte positiva é que os precios están relativamente ben, o sea, aguantanse relativamente ben. Pasa que os cupos son pequenos e é pouca cantidad de xente que traballa. O verán soi ser unha época forte de vendas, pero no seu caso lamenta non o vai a ser. Porque estás baixo mínimos, o sea, non é unha actividade normal, non é que digas, ai, vai vir o verán, estou funcionando en condicións, non, porque moita xente abandonou. Moitísima xente que a situación que hubo e nós non habíamos tido nunca axudas nin temos de ningún tipo, entonces a xente colleu e marchou para outros traballos. Hai que reciclarse, moito estamos reciclando, porque hai que intentalo como sea. Xa que apunta que todo parece indicar que o mar non ten moito futuro na Pobra. O equipo directivo aí eu seguimos intentando hasta o final, non tiramos a toalla, nin a vamos a tirar, pero a situación cada vez pintanos máis difícil. As difíciles, xa che digo, agora agrávanos esta situación de que os convenios aínda están agora para presentar, isto ten uns plazos administrativos que se dilatan no tempo. Tampouco teñen novas da Consellería do Mar, nin opcións a adherirse a algunha axuda, polo que a confraría está a subsistir grazas ao apoio de empresas do Concello e de particulares. Para intentar remontar, nos intentamos remontar, repuntar, para non pechar, pero xa che digo, estamos aguantando gracias á solidaridade de algunha empresa e tal, senón nestes momentos, e antiguamente aguantamos gracias á solidaridade do Concello da Pobra, dos grupos de algún grupo de goberno do Concello da Pobra. No referente a resembras da meixa, Maceira recorda que só son para especies autóctonas e tamén se a confraría se acolle aos convenios coa Consellería, algo que o Pósito da Pobra non pode facer para manter a actividade extractiva e non pechar a confraría. A resembra que se está facendo é de ameixa babosa e hasta agora nunca deu resultado. Ata agora nunca deu resultado. Esa ameixa babosa era que se financiaba con fondos europeos, que era para a regeneración de especies autóctonas. Nós na Pobra habíamos resembrado fai uns anos con anterioridade e non nos foi ningún arriba. E polo que sei de outras entidades tampouco. Os traballadores da confraría que seguen activos están a cobrar o seu salario de forma mensual, pero o patrón maior afirma que cada vez costa máis facer malabares cos números para poder pagar as nóminas e os gastos.